é a biografía de Lois Pereiro, que saiu en principio no ano das letras, no que se lle dedicou a Lois Pereiro o Día das Letras Galegas, e que logo ano seguinte saiu un poquinho máis ampliada en a editorial Sin Sentido en castelán. Ten unha parte biográfica no que se conta un poquinho a vida de Lois Pereiro, intercalando os seus poemas, e logo ten unha parte un pouco máis solta, digamos, na que xa entro máis eu como autor, trato de manexar temas, significados e cuestións que aparecen na obra de Lois Pereiro. Así que resulta bastante completo, tanto falando da vida de Lois, como da súa obra, como das interpretacións que se lle dá e tal, non? Entón ten ese carácter que era o que quería eu, decir, calquera que o lera, pois tivera unha idea un pouco de conxunto, tivera bastantes poemas para disfrutar con eles, e logo xa tamén, claro, tivera a miña aportación, o meu punto de vista como debuxante, como autor sobre a obra de Lois. Despois de que saíra en galego, saiu en castelán. A parte de castelán está un poquinho máis ampliada nesa parte final que falábamos de interpretacións persoais miñas, un valor engadido que ten esta obra, porque estamos falando dun poeta galego, e aínda que digamos que durante o libro, lógicamente, está traducido, os poemas están traducidos, utilizamos as traduccións que fixo outro poeta que se chama Dani Salgado, pero ao final aparecen, ademais de un artigo de Manuel Rivas sobre a figura de Lois, aparecen os poemas en galego. En ese sentido tamén quedou unha edición moi completa. É un tipo de libro que tampouco é, digamos, para que lle guste, a xente que lle guste a poesía. Eu penso que é un tipo de produto que cando atopa o seu lector, pois causa bastante impresión. Vai chegando pouco a pouco como un goteo, vou recibindo impresións de lectores, primeiro moitos de galegos, pero logo dos que leron de fora de Galicia. Como diría, é destos que se te toca fibra, se conectas aí, pero é destes libros que ten que ir atopando os seus lectores. É un libro que busca os seus lectores e que cando os atopa, pois tes aí esa impresión que un pouco unha pequenísima parte mérito meu por facer o traballo, pero unha grandísima parte mérito de Lois, porque é unha característica que está na obra de Lois.